Moitas grazas, Pilar. Imos co último tema, que é o da revista Encrucillada. As iniciativas das que estamos falando a veces van encadeadas unhas nas outras, non? A revista Encrucillada está encadeada aos coloquios de parroquias. Nas conclusións dos coloquios de parroquias fálase da necesidade de publicar unha revista de pensamento cristián. De feito, no ano 1974 faise unha proposta á editorial SEP para a publicación desa revista. SEP estivo vinculada á revista Encrucillada, aínda que non de maneira protagonista, é dicir, o grupo de Encrucillada foi sempre autónomo. SEP realmente o que fixo foi a tramitación para a aprobación da publicación da revista. Foi un traballo que fixo directamente Kiko Domínguez, todos os trámites administrativos os fixo el persoalmente. Foi un proceso dificultoso que parece que houbo aí uns meses nos que a situación se empezou a mover e foi posible finalmente chegar á aprobación, que foi uns meses nos que estivo de ministro de Información Pío Cabanillas, que era moi amigo de Alfonso Zulueta. Entón, aí estivo, parece ser, a clave de que finalmente a aprobación da revista saíse adiante, cando antes había moitos problemas para dar esa aprobación. Ben, para falarnos de Encrucillada temos o profesor Andrés Torres Queiruga, fundador, primeiro director da revista e creo que tamén responsable do título. Un título, por certo, moi evocador e inspirador. A palabra encrucillada, tanto na cultura galega como na cultura galega relixiosa, ten unha significación ben importante. Andrés Torres é doutor en Teoloxía pola Universidade Gregoriana de Roma e doutor en Filosofía pola Universidade de Santiago de Compostela. Asusta casi ler o currículo de Andrés, así que non vou pasar así e dicir 4 cousas, non? Foi profesor de Teoloxía no Seminario de Santiago e tamén no Instituto Teolóxico e profesor de Filosofía da Relixión na Universidade de Santiago. Membro numerario da Real Academia Galega, que se oín decir que o leva con moito orgullo e con moita emoción. Foi membro do plenario do Consello da Cultura Galega, recibiu diversos premios pola súa obra, da que vou destacar moi poucos títulos, porque ten así como uns 30 libros, pero permíteme que destaque Recuperar a Salvación, Creo en Deus Pai, Recuperar a Creación, Repensar o Mal. É dicir, son obras que todos sabemos emblemáticas do pensamento teolóxico, non en Galicia, senón do pensamento teolóxico, así, sen máis. Ben, Andrés, fálanos da revista Encrucillada. Pois boa tarde a todos. Gracias por poder estar aquí falando. Tamén, de alguma maneira, tamén foi a miña casa un tempo, e sigue sendo, claro. Estamos cansados todos, eu al menos estou moi cansado, porque eu son emotivo falando e son emotivo tamén escoitando. Estou casi agotado, porque ademais realmente escoitei tantas cousas. E entonces, por outro lado, o tema da revista non é especialmente especial, diríamos. Bueno, entón vou primeiro facer unha alusión ao contexto xeral. Incluso vou a subir, vou a ir alá totalmente atrás. Cando eu chegaba aquí a Santiago, que a miña ilusión de traballar en Galicia e tal, escribir un pequeno ensaio sobre a Igrexa galega, e a estruturaba así un pouco, casi pedánticamente, acudindo a unhas categorías de Hegel. Dicía, bueno, se miramos a longa historia da Igrexa galega, de Galicia, da mesma Galicia,
vemos que hai un momento, que diría Hegel, que estaba en sí, é unha realidade en sí. A Igrexa Galega primeira, o cristianismo en Galicia estableceuse moi ben. Colleu forza, tivo escritores, tivo incluso un reinado tal, e realmente tivo forza. Incluso chegou ao medioevo con unha certa prestancia grazas ao Camiño de Santiago. Pero logo pasoulle, como pasa moitas veces na historia, que empeza a estar fora de si, empeza a perder a súa esencia, que é cando os reis de Galicia desaparecen, Portugal se sepárase, os gobernos aquí impóñenos desde Castela e tal. Entonces, Galicia é unha realidade que realmente está extrañada, non vive da súa sustancia, senón que todo lle chega de fora, incluso nas ordes religiosas, na política, en todo. E logo hai un momento en que empeza, pero empeza solo, que pode estar en sí e para sí. É dicir, o que di Hegel, cando unha realidade que está alienada vai caendo na conta e entón empeza a tomar conciencia de sí mesma e quere tomar as rendas do seu destino. Isto, a partir da Ilustración, en Galicia empezou a facerse con xentes como Padre Sarmiento e outros e tal. No século XIX, o renacemento do romanticismo, do galeguismo, todo isto, e realmente estamos nun tempo en que está revolto. Todos queremos ser Galicia, dámonos conta que non somos o que queríamos ser, pero tampouco renunciamos. María Pilar acaba de decir o feito do Concilio Galego foi un momento dos poucos en que realmente a Igrexa galega se sentía galega, porque hasta agora, incluso hoxe, os bispos, cada un hai ao seu lado, non hai unha pastoral galega de conxunto, non hai un ideal da Igrexa galega. Eu non sei se nesta esperanza que María Pilar ao final manifestaba, que ha chegado un novo arzobispo, se empezará a ser, cando din unha provincia eclesiástica, na Igrexa indica toda unha organización seria, é unha Igrexa moi concreta e tal. Creo que tiña que ser aquí a Igrexa en Galicia, pero que non é o que non ten. Ben, entonces este é o panorama onde vai a inscribirse a revista. Pero, bueno, antes vai a encontrar na mesma Igrexa tamén unha renovación forte, non me meto agora, pero a Igrexa tamén estuvo moi fora de si mesma a partir da Reforma, a partir das guerras de religión, e chegou no Concilio Vaticano II, despois dunha crise tamén, da crise antimodernista, de poñerse contra a cultura, foi moi forte dentro da Igrexa, toda a teoloxía, todo estaba moi vendido. Pero o Concilio Vaticano II foi tamén un momento de querer estar en sí e para sí. É un momento en que a Igrexa Católica, despois de estar contra os protestantes, de estar contra a cultura moderna, de estar un pouco illada de todo, quere dicir, bueno, queremos estar a facer unha Igrexa do mundo e unha Igrexa para o mundo. E, de feito, o documento máis importante do Concilio foi o documento Igrexa Mundo, en que a Igrexa recoñece que se ten unha misión é estar metida na xente, estar metida na realidade do mundo, preocuparse dela e anunciar aí o que ela pode aportar a súa dimensión ao mundo global, e por eso de Igrexa Mundo nada de condena, senón a ver se temos algo que anunciar e algo tal. Bueno, isto foi unha renovación que os que a vivimos, sobre todo desde dentro, eu vina moi a fondo desde a teoloxía, claro, foi unha revolución moi forte. O Concilio, máis do que el pensaba, porque claro, o Concilio foi, cando se conoce un pouquinho a historia da teoloxía, era unha enorme novidade, pero non tiña aínda forzas para asimilar o cambio que teña que facer. Entón, estamos asimilando. É dicir, o Concilio Vaticano II foi unha revolución, pero como proposta que non era aínda capaz de asimilar. E, de feito, ademais, tivo a desgraza de que, acabado o concilio, a partir de Paulo VI, que xa empezou a ter medo. Paulo VI era un home moi demócrata, moi espiritual, pero moi medroso. Eu, en Roma, vivía con Monseñor, cando fixen a miña tese, que me dicía, mira, Andrés, o único que cando vai falar con Paulo VI lle dá un pouco ánimo son eu. Todos van ali a dicirlle que a Igrexa vai ao tacho, que isto non pode ser, e era un home asustado. Bueno, pois todo isto creou un ambiente que logo chegou Paulo II, chegou Ratzinger, e foron 30 anos de apagar todo o que quería ser a Revolución Conciliar. Todo isto nós vivimos, porque a Encrucillada vai nacer neste ambiente onde vai a intentar reaccionar. Antes da Encrucillada tivemos aquí un fenómeno moi bonito, a revista Logos,
que realmente, que eu estou repasando ahora un pouquiño, o que nós pretendíamos a fundar Encrucillada, prácticamente todo estaba dito en Logos, normalmente con outro estilo, non había o estilo posconciliar, por suposto, pero danse conta de que a Igrexa galega está gobernada desde fora, que é necesario unir a todos os galegos, que é necesario meter a cultura galega e o idioma galego en todo. Eles son os que proxectan traducir a Biblia, traducir os libros litúrxicos, facer oracións en galego. Todo isto está na revista aí, que ademais o que lle dera o nome fora Amo Rival. Tamén retrata Amo Rival, Logos, o Logos, Amo Rival, pero había aí moito interés, aí había moito seglar, porque era fundamentalmente seglar, pero estaban os grandes curas daqui, que había aquí, no mundo eclesiástico, non era de teoloxía moi avanzada, pero eran serios, sobre todo en historia, había aquí sabios, sacerdotes, todos estaban metidos. Realmente, Logos foi un bo pródromo de encrucillada. E nós, de alguna maneira, pois sempre tuvemos a sensación de ser un pouco os heredeiros, porque Encrucillada é Logos que foi interrompido totalmente. Bueno, no posconcilio, aquí vivimos, é imposible pensar en Encrucillada sin todo o movimento do posconcilio que acabamos de analizar en todo o anterior, e realmente o concilio pastoral, que é curioso, foi posiblemente, eu non sei se no mundo, certamente en España, foi o primeiro concilio que se fixo despois do concilio. É dicir, o cardenal Quiroga, que era un home, eu non vou dicir que fora un grandísimo cardeal, pero un home apostólico, un home comprometido con Galicia, que traballara en Logos, ten artigos que fundaba, como era Fernando F. Pazos, Quiroga Palacios, ele foi traballar en Logos. Ele era un home que sentía galego, a min defendíame, cando atacaron ao chegar aquí pro galego, ele foi o que me apoiou, e no fondo, prohibíndome falar, notei que me dicía que si sigue adiante, non hai... Ben, e ele tiña interese, quería facer algo, e vese que chegou entusiasmado do concilio, e realmente quiso facer aquí algo. Non sei se ele mesmo aquí sería capaz de facelo, porque de feito, cando empezou a moverse o concilio, ele pon xa ao frente o padre, como se chamaba o padre Sesuí? Pois que realmente moitos de nós comprendimos que xa non tiñamos nada que facer, porque empezou a pechar a cousa, e o concilio naceu con a parte esta inquieta da Igrexa, sentímonos excluídos, e nós tamén, quizá, equivocadamente, tamén nos excluímos. Entón, o concilio empezou moi sesgado, non querendo realmente ser verdadeira renovación, aínda que logo desde Ferrol, sobre todo, con Araújo e tal, a Igrexa de Ferrol foi en Galicia a máis viva, hai que dicirlo, tamén os dixo aí, me parece, María Pilar, non sei se tamén, e iso animou algo o concilio, pero sabimos que o concilio naceu moi eivado e pronto morreu. De feito, cando Quiroga morre pronto, el non podería, xa digo, non sei se el mesmo sería capaz, pero el polo menos era un home apostólico, era comprometido. Quiroga vivía como un pobre, como unha rata pobre no seu palacio, saíno por o que lle levaban a comida. Era un home verdadeiramente apostólico. Pero, bueno, en todo caso, cando chega aquí Suquía o que fai é encontrase cun concilio que non lle interesa, comprende que non é interesante, e o que fai é intentar acabalo, pero acabalo para que acabara, non para realizalo. E logo sigue o Rouco, que hereda todo isto, pero no fondo foi unha eutanasia, eu diría unha distanasia do concilio. O concilio foi indo así apagándose, clausurado, para que non funcionase. Porque, claro, hai que ver o que significa escribir ao principio de estar aquí e dicir, bueno, unha xerarquía que non cree no seu concilio, como pode gobernar unha igrexa? No concilio dice, fai que meter o galego, que hai que facer todo isto, que tal. Todo iso non se lle fixo caso ningún. E ainda estamos nesa onda, de momento. De momento, non hai unha movilización na Igrexa para decir algo que o concilio, como Igrexa galega, aprobou solemnemente, firmado por todos, estáse sin cumplir. Esa é unha cousa extrañísima. E aquí é estar unha Igrexa fora de sí, indudablemente. A ver se agora, con esta nova etapa, hai que apoiar o arzobispo e hai que mobilizalo, a ver se realmente ele ten interese en unir a todos, ten que renovar o seminario, porque o seminario está absolutamente, nunca se pode decir, pero realmente o seminario non está galeguizado.
dentro. Están máis os profesores á súa maneira, que tampouco son entusiastas, pero hai profesores aí vos e tal, pero como seminario a formación é absolutamente allea, non absoluto, perdón, estas palabras nunca se deben usar, pero moi allea á realidade galega. Non? Ben, pois, naturalmente, en cambio, isto estou dando a parte oficial, porque aquí acabamos de ver, coa elocuencia que fixo o Lois Ferradaz, a enorme movilización que houve na base eclesial, que realmente non existe hoxe. É dicir, eses movimentos alrededor de coloquios, todo o que é a Igrexa galega, a unión, o intercambio de sacerdotes dunha diócesis a outra, de ideas, de visitas, de entusiasmos, de iniciativas, eso foi realmente un momento moi forte, que ainda que era minoritario respecto da nosa sociedade na Igrexa, pero repercutía. E foi un momento espléndido no que cabe, pero eu, cando digo espléndido, é que se o comparo con os... Realmente non hai comparación naqueles momentos. E aí nese é cando nace Encrucillada. Encrucillada intenta realmente, en sintonía con todo aquilo, intentou de alguna maneira ser o seu órgano de expresión, de canalización e tamén de orientación, porque, claro, en Galicia tiñamos que tamén repensar o noso ser desde o punto de vista teolóxico, e é o que quería facerse. Indudablemente, isto é, cando eu digo o contexto de Encrucillada que teño aquí, bueno, pois o contexto era oficialmente tan floso que nós, ao facer apoiados, que outra coisa que dicir, había unha presencia laical, de crentes laicais, sobre todo en Vigo, Pontevedra, que foron os que nos animaron e nos apoiaron en todo. Pero, nós, ao fundar unha revista teolóxica de pensamento cristián, estaba Suquía reinando, e nós fixemos, nunca nos lo perdoaron, unha asociación laica, civil, porque nos demos conta que se estuera sometida á dirección eclesiástica non poderíamos respirar. Por eso Encrucillada non foi nunca unha revista da Igrexa, foi unha revista eclesial, porque todos aí non tiñamos outro interés, pero tuvemos que darlle esa independencia para sentírmonos libres e poder tal. Por eso fixemos unha asociación civil, sin apoios, por tanto, a Encrucillada. Os únicos apoios que tivo foi que a Xunta durante un tempo suscribía gratuitamente, é dicir, gratuitamente para tal, e pagaban as suscripcións para determinados colexios, etc. Foi o único e un premio que me deran a min, que eu, naturalmente, comprendí que me daban a min como director da Encrucillada e entreguei o premio a Encrucillada. Foron as únicas, todo o demais vivíamos dos suscriptores e, aínda así, vaise mantendo a revista Encrucillada. Ben, entonces, a noso interés, por tanto, era recoller o entusiasmo conciliar, crear unha información religiosa, repensar a fe aquí. Había realmente un grande equipo. Eu recomendaríamos unha cousa, perdonade que me interrompa así. Eu estou repasando estes días un pouco o primeiro número de Encrucillada que podedes encontrar, se entrades en Encrucillada pola rede, e podedes baixar o primeiro número de Encrucillada, e creo un modelo do que quería ser Encrucillada e unha realización preciosa. Aí encontraredes firmas de todo tipo, o tratamento, todo moi ben. Eu, ao final, hai de ler un pouquiño a presentación que fixera, que era a que daba un pouquiño o sentido da revista. Bueno, naturalmente sentímonos sempre moi apoiados por os laicos, todos estes, un que teño aquí, bueno, Zulueta, Xaime Isla, Paco, Kiko Domínguez, que sinto moito que non poida estar aquí pola súa enfermidade, que lle encantaría. Naturalmente, non empezaba solo Boa Nova, eu teño que facer Encrucillada, teño que facer, diante estaba Boa Nova, que se aludiu aquí no Ferrol, Irimia foi casi en paralelo, pero claro, era outro estilo, máis popular, que querían estar máis asente, e estaba... E logo nos heredamos de Encrucillada a Escola Galega de Espiritualidade, pero isto xa foi máis tarde. En que data foi? No ano 1994, en Sobrado, heredando Encrucillada. Tamén quixemos decir, estamos facendo aquí unha teoloxía e unha pastoral na revista, convén tamén dar unha manifestación xa de tipo teolóxico e espiritual,
naquel momento Sobrado era tamén unha ilusión. Cando chegaron os de Sobrado foi realmente un mosteiro que sintonizou. Había ali o gran prior, como era Salvador, un gran prior. Nos fixemos visitas ali, fixemos plans ali, fundamos a Escola de Espiritualidade, todo en conexión con Encruciada e con todo isto para ir creando esta Igrexa galega, esta sensación de Igrexa galega que viva en sí e para sí. Ben, entonces, por que unha revista? Bueno, indudablemente, unha diocese, eu diría, unha Galicia como Igrexa, debía ter pensamento. Das cousas, se eu teño unha sensación de fracaso neste sentido, é pensar que posiblemente Galicia sea en España a única nacionalidade, non posiblemente, realmente, a única nacionalidade, o único territorio con unidade eclesiástica forte e histórica que non ten unha facultade de teoloxía, nin camiño de a facer. Incluso estamos vivindo, eu creio que diría vergonzantemente, aquí non, ainda que se confunde moito de vergonzoso e vergonzante, aquí é vergonzantemente, estamos dependendo de Salamanca para ter uns medios títulos, un control que veña a examinar aquí. É realmente unha cousa verdadeiramente vergonzosa. Non? Bueno, pois que en Santiago non haxa realmente un centro de pensamento religioso. Temos unha universidade, temos 3 universidades. Son 3 universidades. E non temos unha miserable facultade de teoloxía. Que isto é unha cousa triste. Claro, como a Igrexa pode dialogar a nivel cultural con toda a cultura, con toda a renovación que hai, cos desafíos culturales, sociopolíticos, etnolóxicos, lingüísticos, todo, realmente é unha pena. Bueno, pois realmente Encruciada, de alguna maneira, quere ser algo, porque hai unha revista, teño que recoñecero, unha revista Compostelano, que teño que falar deso, que é importante. Perdón. Houve un momento en que se quiso aquí facer unha facultade. Estaba eu en Comillas, e xa me chamaron a min, estando eu estudiando en Comillas, xa vin aquí comprometido para ser profesor desa facultade. O cardenal Quiroga encargara a un canónigo, Rei Martínez, acompañado por Barreiro Fernández e Silva Costollas, de preparar unha facultade teolóxica en Galicia. Bueno, tivemos aquí unha facultade teolóxica hasta o ano 31, que acaba, tamén morre a Morrival o ano 30, era o único que a podería soster, pero foi unha cousa de Roma que acabaron cas distintas facultades, deixaron poucas. Estou malungando, ti avisa? Non. Bueno, quer dicir que houve o proxecto da facultade e iban bo camiño, xa digo, a min chamaronme estando estudiando en Comillas, xa me chamaron, estaban preparando o profesorado e invitando de todas partes, pero houve a desgraza que eu non sei que nos pasa aquí, o Rei Martínez, que era o que levara a persoa de confianza, un canónigo de plena confianza do cardinal, a quen el lle dera todos os poderes, perdeu a cabeza, puxose enfermo, a familia levouno para Madrid e aquelo quedou cortado absolutamente. Eu tive a intuición de que houve un momento en que Suquía, cando estivo aquí, comprendeu que eso podía ser unha baza, pero de repente, toda a miña suposición, pero creo que estou no certo, captou que en Roma eso non interesaba e abandonou totalmente ese proxecto, até hoxe non hai ninguna posibilidade de facer, non sei se habrá no futuro, pero tamén é verdade que a estas alturas naquela aínda había unha potencia de teólogos, tanto aquí como fora, de galegos, que podían vir aquí e facer unha facultade con capacidade de presencia e tal. Oxe, eu creo que temos moi pouca forza, creo que ainda algo se podría facer, non só que se podría, se debería facer, porque digo que é diríamos, religiosamente indigno que a Igrexa galega non teña unha facultade de teoloxía neste momento cultural. Ben, entonces, Encrucillada nace nesto, de alguna maneira supre Compostelano, está aí a revista Compostelano, formaba parte dese proceso, unha revista de altura, a súa maneira, bimestral, moi carregada porque estaba polo Instituto de Estudios Xacobeos, por lo tanto, moi sesgada pola historia, pero, bueno, aí publiquei os meus primeiros artículos de teoloxía, o sea que tamén ten atención teolóxica, etc. Agora está máis atendida pola Universidade Civil que polo que se produce na Igrexa, pero, bueno, é unha revista que está aí e que formaba parte dese proxecto de ter unha facultade de teoloxía.
Por tanto, o que quere ser encrucillada de alguna maneira, por tanto, sería suplir un pouco, pero non pode, porque ademais está nos sucedendo un pouco que sucede en todas as revistas hoxe, incluso cristianas, porque houve estes últimos 30 anos de crise eclesial do posconcilio, é dicir, o posconcilio foi unha revolución que renovou todo, moito máis do que pensamos, isso é verdade, non estou falando mal do Concilio Vaticano II, que foi unha enorme revolución, pero foi unha sementeira que se foi moi aplanada por os últimos papas. E o Papa Francisco está intentando renovar, pero está toda esa vitalidade está aí, e, polo tanto, eso había que retomar, e deso vivimos, e eso estaba aí. Ben, e entonces, encrucillada quere ser un pouco suplir esa falta, pero tamén é verdade que Galicia, eu sempre digo que unha das cousas que nos falta é solidez institucional. Vemos que as grandes obras, porque claro, civilmente hai moito máis, pero eclesiásticamente a encrucillada dura mentres haxa persoas que personalmente, co seu sacrificio, a leven adiante. Por outro lado, teólogos, ou non haber unha facultade de teoloxía, apenas hai teólogos formados como para levar unha revista. Estamos agora pensando, hai que renovar un pouco, porque tal, estamos xudando a ver como pode continuar adiante. Aquí teño xente de Cruciada, sabe moi ben. Estamos nunha pequena crise, eu espero que a salvaremos, pero non estou nada seguro de que se poida levar por esta falta de retroescena, de apoio institucional, de vida intelectual dunha facultade de teoloxía na que deberían sobrar profesores, etc. etc. Ben, todo isto, de alguna maneira, Logos, que xa quería facer isto tamén, o presentía, tiñan esta bella idea de que aínda non encontrou plasmación, había que unir a todos, etc. etc. Os seminarios, como vedes, é outra cousa que hai que dicila, porque temos que denunciarlo. Temos que pensar que hai neste momento 3 ou 4, creo que son 4 seminarios con unha mínima ratio de alumnos que, por lo tanto, incluso económicamente é un desfalco, non poden estar ben atendidos, non pode haber actitude intelectual. Uns únense a Madrid para apoiar os títulos, outros estaban a Navarra, outros a Salamanca. Isto é realmente unha desfeita enorme. Entonces, sei que o arzobispo ten interese, porque ademais creo que de Roma queren unir todos os seminarios, por lo tanto, aí hai un punto de esperanza e hai que apoialos se é que se nos pide, porque estou dando unha visión moi negativa, non quería dar unha visión tan negativa, pero que realmente neste aspecto que a mí me tocou analizar é unha situación moi negativa. Por lo tanto, os seminarios neste momento son incapaces de crear nada, pensemos. Bueno, casi non se debía decir. Houve momentos en que para vir dar clases en Lugo viña un profesor de Madrid. Pero has pensado o gasto cada semana, o gasto incluso económicamente o gasto que supón que teña que vir un profesor de Madrid a dar clase a Lugo. E que haxe un seminario en Lugo, outro en Vigo, realmente é incrível. Ben, por lo tanto, eu teño medo a que isto sea moi negativo, pero bueno, non estamos desanimados. A situación non é favorable, pero vemos como encrucillada, a pesar de non ter axudas externas de ningún tipo, a pesar de vivir da súa economía, que sempre temos aí un remanente que fomos acumulando, porque tivemos, hai que dicirlo, unha grande secretaria en Gracia Vidal, que morreu hai pouco. Gracias a ela, a economía de encrucillada foise mantendo, e de momento aínda podemos vivir, pero estamos perdendo cada ano, porque non vayas. Temos unhas suscripcións moi baratas, houve tempos en que había moitos máis suscriptores, pero isto pasa en todas as revistas. Ben, e entonces eu xa, para acabar, para non darvos máis tal, por non explicar como funciona a encrucillada e tal, que eso sería un aburrimento, o que vou facer é, da presentación que fixe naquel tempo, vou darvos nela unhas cantas pinceladas para ver cal era o propósito, cal era a ilusión e cal é o sentido de encrucillada, porque eu creo que todo isto é válido, todo isto sirve, e creo que é o que nos mantén os que traballamos nela. Aquí temos xente
seglar, temos de todos tipos, non quero nomear xente, pero temos aquí que realmente é unha empresa feita de generosidade, feita con espírito e feita, creo que, con moita apertura. Ben, pois empezo, vou a dicir, Espertar do corpo social de Galicia. Ahora leo a letra da presentación que ten o primeiro número. Sería un chisquiño pedante ampararse en Hegel para dicir que non hai aquí casualidade, senón estricta necesidade de ter unha revista, me refiro. A dun corpo social longamente amordazado, falado falsexado nun idioma alleo, emigrado de si mesmo, roto na súa intimidade, esgazado na súa trama social polo imposto, e xa moitas veces interiorizado, turrar de tantas cordas de guiñolo, que desde fora deciden os camiños da política e os do diñeiro, os da fala e os da escola, os da cultura e mesmo os do evanxeo. O volver en sí, o voltar así, nun heroico e lucidío despertar de avangarda, o que o pobo, sufrido, forzado, avergoñado, segredamente orgulloso, todo misturado, levaba no sangue, era lóxico que ese corpo social pedira a palabra, a súa palabra, e nós quisemos darlle un pouco de palabra teolóxica. O ideal de Encrucillada. Encrucillada é un título, e quixera ser tamén unha evocación. Desde moi antigo descubriu o home a potencia simbólica, o misterio da encrucillada. Cifra de ambigüedade onde a apertura dos camiños agacha por igual a trampa e a promesa. Lugar de decisión, onde culminan a grandeza e a miseria da liberdade. Abre camiños, pero tamén os impón, pois a encrucillada non se escolle, simplemente chegamos a ela. Fai posible a liberdade ou abrir o horizonte, pero tamén a forza, pois na encrucillada non é posible instalarse. Compre seguir adiante, arriscar o perigo e usar a promesa. Esta era a nosa ilusión ao fundar a revista. Síntoma. A situación da Igrexa galega non é aínda excepción, non é unha excepción. En Galicia, como tal, si acaso constitúe un punto neurálgico. Eu sempre digo que no fondo a Igrexa galega tamén reflicte a nosa sociedade. Eu chego agora de Barcelona, as capacidades que teñen ali, tanto de sociedade civil como de sociedade eclesial, son absolutamente incomparables co que temos aquí. E é verdade que na mesma Galicia, pois a Igrexa reflexa tamén unha sociedade pouco organizada. Non digo, bueno, a situación non é unha excepción. Si acaso constitúe un punto neurálxico, particularmente sensible ás contradicións do presente, instancia unitaria, coextensiva xeográficamente a toda a realidade social e con forte, aínda que desigual, presencia en toda ela, vive, ás veces incluso anticipa en si mesma o carácter crucial do noso tempo. Reflecte unha sociedade, pero eu creo que neste momento, eu creo que en Encrucillada estábamos un pouco na vanguardia de Galicia, polo menos cos grupos de vanguarda. Neste momento non logramos estar. Creo que na revista nos mantemos, pero a Igrexa galega neste momento, nos movimentos, xa non digo como tal Igrexa, non está na vanguarda da inquedanza que hai hoxe sociocultural e incluso social de Galicia. Ben. Un cruceiro nunha encrucillada. Símbolo sobre símbolo. Quizais el nos axude a pensar, non é esa, segundo Riquera, a función do símbolo, o senso específico da nosa revista. O cruceiro non se sitúa no centro da encrucillada, non se impón, ocupa discretamente un posto lateral, non marca ningún camiño concreto dos que ao seu pé se abren, nin ten siquera letreiros indicadores de onde apuntan, aunque os preside a todos. O viaxeiro queda remitido aos seus coñecementos, á súa posible carta topográfica que leve consigo. E, con todo, o cruceiro non é inútil, nin está ali por capricho. O camiñante pode atopar descanso ao seu pé, sentirse confortado e animado por unha presencia ou pode renovar acaso o senso do seu camiño. Isto é verdade que quere ser unha entidade e eu diríavos un pouquiño, se podedes, animade a revista, apoiade-a para que poida continuar. E logo, finalmente, cara aos pobres. A cruz non di que camiño concreto debemos coller, pero di moi concretamente que sexa cal sexa
soamente terá validez se leva á casa dos pobres, á miseria dos asabollados, ao horizonte dos emigrantes. O crucificado non nos dá casato nin alforxa para o camiño, pero entréganos unha boa nova de liberación que anuncia xustiza, liberdade, curación e esperanza. Esperanza é a última palabra. Tal é o propósito. En canto aos resultados, non nos facemos grandes ilusións. Somos modestos, non por virtude, senón á forza. O tempo eclesial non se ofrece particularmente favorable. Detrás da revista non hai poder, nin diñeiro, nin prestixio. Trátase, ante todo, sobre todo, dunha empresa de esperanza. Isto é realmente o que ainda quere ser encrucillada, así naceu e así quere continuar. Grazas, Andrés. Temos moi pouquiño tempo porque nos pechan abaixo a porta, pero ao mellor un par de preguntas poden caber, non moitas máis. Pero a todos, a calquera deles. Claro. Sí, Claro. Ou comentarios, claro. Preguntas, aportacións. Eu non quixera dar unha visión demasiado pesimista da situación, porque eu creo esperanza haina, pero realmente... Bueno, parece que non, entón... Ven eles dous aí, digo, Bueno, eu de feito a ponencia, a charla de Lois Ferradás eu creo que indica. Ele é un laico, por lo tanto, un selar, non ten compromiso oficial ningún coa Igrexa, e vedes con que entusiasmo, con que lucidez, con que esperanza falou do que aínda é posible facer, non? E de que ele está traballando no que pode, apoiando todo isto, pertenece tamén, agora hai pouco, pertenece tamén á encrucillada, porque queremos que nos traia o seu entusiasmo. O sea, que se poden facer cousas. E isto sería, a chamada sería a esperanza. Moi ben, pois grazas especialmente a Xosé Lago, que non está, Lois, Pilar, Andrés, e grazas a todos por asistir a esta xornada que agardo que nos dexe algunha luz. Igual algunha esperanza. Esperemos.